Nos anos 20, Vigo medraba sen parar. Crecía no económico, no social e tamén no deportivo. Nesa década fundase o Celta. E no daquela veciño concello de Lavadores, a efervescencia tamén era evidente. En 1927, e dunha escisión do Gran Peña, nace o Turista, entón denominado Turista Sporting Club. Orixen é unha excesión que hai dentro do Gran Peña, do equipo anterior, que solamente se leva un equipo, os dous, a unha distancia aproximadamente de 100 metros, un club de outro, hai unha excesión. No Gran Peña, é dicir, a xunta directiva, hai unha rotura, pero tampouco nunca se aclarou por que esas diferenzas que había dentro do seno dese club. Por que lle poñen o Turista? Pois o Turista dice, nós somos unha peña moito máis turísticos que sodes vós. É dicir, e dai veñen o nombre de un club e de outro club. O Turista terá a súa casa no campo de Barreiro e comezará a competir en ligas non federadas. Xa nestes primeiros anos vai nacer unha rivalidade co Gran Peña que se estenderá durante máis de medio século. Era terrible os gritos de guerra cando se marcaba calquera dos equipos, o sonido daquela expresión de gol se escoitaba a unha distancia larga, porque isto estaba abarrotado totalmente de xente. Cada vez que xogaba sobre todo o Turista e o Gran Peña, pois, como había rivalidade do barrio, era unha cousa que sufría muitísimo, pero como casi sempre ganaba o Turista, pois despois o pasaba moi ben. A Guerra Civil colle o Turista asentando a institución. O impacto do conflicto bélico faise notar en todas as esferas. A guerra, pois, pasou factura, moitas entidades deportivas de todo tipo desapareceron. Esta se foi aguantando, xogando con algún que outro partido, porque incluso o propio presidente tocoulle estar na guerra. Despois da contenda armada, o Turista ascende por primeira vez a terceira división, da man dun presidente, José Castro Fernández, que vai ser o faro do club durante máis de 30 anos. Fue un hombre que hizo de todo por el Turista, aparte ya económicamente, pues era el que pues atraía a los jugadores, en fin, él fue el que corrió con todos lo que llegó a ser el Turista en sí. Era a vida del, era o único que lle importaba. Eu creo que o periódico, a prensa que leía solo de deportes. Bueno, todo o deporte, non solo o Turista, Madrid, todo eso, todo que era fútbol, lle gustaba moitísimo. Quen estudie María Castro, filla do presidente, que viviu en primeira persoa o crecemento do Turista, que chegará a xogar a mediados dos 50 unha fase de ascenso á segunda división, nun 11 onde escintilaban xogadores como Chicha. Recordo a Chicha moitísimo, porque cando estábamos perdendo eu sempre contaba con él. Cando se acercaba a portería decía, vai Chicha, marca gol. Un dos futbolistas que mellor coñece a esencia turística é Quín. Atravesa os anos 60, década onde comparte vestiario con xogadores que consolidaron o club na terceira división. Me tocó jugar pues con gente muy conocida y muy ya mayor. Yo venía con 19 años para aquí y había gente de 30 y tantos ya. Y entonces esa gente con mucho nombre en el Turista, que fueron los que hicieron pues muy famoso al Turista. Y entonces pues bueno, con esa gente, Piruco, San Pedro, Lago, Chicha, Chas, toda esa gente pues te dejan unos recuerdos maravillosos. De comezos dos anos 70, o gardameta Rei Tapias garda nun cofre o seu paso polo Turista, nunha das épocas potentes do fútbol vigués. El volver a jugar en el Turista en tercera división pues fue volver otra vez al fútbol, pero al fútbol que a mí me gustaba, el fútbol que era mezclaba lo amateur con el fútbol en serio, porque la tercera división de entonces era una segunda B de ahora, pero había un espíritu tradicional de afición, de amateurismo, de directivos que trabajaban, de jugadores que trabajaban en otras cosas combinándolo con el deporte, pero que todos vivían el fútbol con una intensidad enorme. Fue una época dorada de fútbol vigués, como te decía, porque realmente nunca hubo tantos equipos jugando en el fútbol modesto con tanto nivel y tan buenos equipos en una tercera división que antes era una segunda B. En 1977 o Turista celebra os 50 anos de existencia.
O acto central será a visita do Real Madrid co seu presidente Santiago Bernabéu. Un premio para o seu porteiro entón, Flores, e tamén para un turista que era máis que un club. Uno no se movía prácticamente por el dinero, ¿no? Te movías por estar a gusto en un club, por lo que podía representar para ti emocionalmente, ¿no? Tengo gratos recuerdos prácticamente de todos, porque eran todos para mí jugadores excepcionales. Pero bueno, quizás Fel fue una figura importante en el turista. Cartallo también fue un delantero que para mí marcó una época importante. Y bueno, luego pues está Novoa, o puede estar Arturo, o puede estar otra serie de jugadores que para mí fueron importantes en aquel momento. San Martiño e Turista rematarían empatando ao tanto en partido que foi dirixido polo colexiado ferrolán Calviño. En 1987 hai un novo intento de fusión co Gran Peña que non fructifica. O Turista vai converterse en filial do Real Club Celta. Pasa a vestir a camiseta celeste. Será celeiro de futuros profesionais como Michel Salgado, que se curtirá cabalgando por Barreiro. Nestes comezos dos 90, o entón Celta Turista logra por primeira vez o ascenso a Segunda B, nun tempo que deixou unha impronta imborrable. Foi unha temporada complicada, difícil. Pasamos bastantes apuros ao final, bastantes atrancos. Pero bueno, foi unha temporada bonita. O equipo era un equipo, sí, se pode decir, de canteira, porque eran todos xogadores daqui de Vigo, pois de categorías de equipos daqui de Vigo da base, non? Un grupo fenomenal, importante, e que con un equipo bastante xustiño, pois conseguimos pois facer para min unha fazaña, non? Que foi manter o equipo pois aí nesa categoría. Ese grupo fenomenal dirixido por Moncho Carnero foi un dos últimos en portar trazas dun turista que xa traía de antes a data de caducidade. A decadencia ven un pouco na situación económica. Hai negociacións entre o seu eterno rival, o Gran Peña. Se fan unhas asambleas nese mismo día, un día se propoñen por leválos as dúas asambleas. E o turista acepta a unificación dun club, e o Gran Peña, pois os socios do Gran Peña dicen que non. Posiblemente nesa fusión, se se dera, houbera sido o equipo Lavadores que houbera sido representativo, o equipo segundo representativo da cidade, sin lugar a dudas. Pero bueno, eso quedou pois en nada, automáticamente o absorbe o Celta, e a partir de aí, pois, como turista, como entidade, como entidade propia, desaparece. Este partido frontosiero foi o último encontro oficial do Celta Turista antes da conversión definitiva en Celta B. Punto final a historia dun club nacido en Lavadores case 70 anos antes que se resiste a desaparecer. Y el portero es un muchacho que por altas ni por bajas se deja meter un gol. ¡Turista! ¡Ra! ¡Turista! ¡Ra! ¡Turista! ¡Ra! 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 Yo soy la mamá.